Había unha vez hai moito tempo, un viaxeiro que camiñaba polas corredoiras a unha aldea galega. Tiña fame e frío, pero aquel día as portas das casas estaban pechadas e ninguén parecía ter nada que compartir. O home, que era moi enxeñoso, non se deu por vencido. Acendeu un lume no medio da praza, colleu unha pota vella e encheuna de auga do río. Despois, con moito misterio, sacou do peto unha pedra lisa e redonda e botouna dentro da auga. Unha veciña, asomada á súa ventá, preguntoulle con curiosidade: «Home de Deus, que vai facer con esa pedra?» «Ai, miña señora», respondeu el, «vou facer un caldo de pedra que resucita aos mortos. Só lle falta un chisco de sal, e se tivese un anaco de unto, xa sería un banquete». A veciña, picada pola curiosidade, baixou cun pouco de sal e de unto aos poucos. Outro veciño trouxo unhas patacas, outro unhas berzas, e a outro un anaco de chourizo que gardaba para o domingo. A pota empezou a recender tan ben que toda a aldea se xuntou arredor do lume. Cando o caldo estivo listo, o viaxeiro sacou a pedra, limpouna e gardouna no peto. Todos comeron ata fartar, rindo e cantando xuntos. Aquel día, os veciños aprenderon que o segredo non estaba na pedra. O segredo estaba en que, poñendo cada un o seu pouquiño, ninguén na aldea volveu pasar fame, porque as cousas compartidas saben moito mellor.